Saúdos, benvidos hoxe neste espacio da entrevista de hoy. Temos con nós a Félix Alonso e con él imos a falar, benvido Félix, de saúde mental. Parece que se nos esquece que cando falamos de saúde nos limitamos un pouco a saúde cuestións físicas, doenzas que son facilmente identificables, pero nos esquecemos dese lado que é a saúde mental. Lado que é fundamental, porque tamén afecta normalmente a unha cuarta parte da población ao longo da súa vida vai a sufrir algún tipo de enfermedade mental grave. Non se fala delo, nin se teñen en conta normalmente nos medios de comunicación, como estades facendo vos hoxe aquí. Normalmente, cando se acorta na enfermedade mental, é por unha imaxe peyorativa ou por noticias que non son relacionadas en sí coa saúde mental. Dende FEAFES queredes facer fincapé estes días que teña especial repercusión e chegar tamén aos centros educativos, porque abordades a cuestión da saúde mental na mocidade. Para calquera enfermedade, para a saúde mental tamén, para calquera enfermedade mental, ten moita importancia unha detección precoz, porque canto antes se detecta a enfermedade vai a tener un mellor pronóstico. Estáse vendo que en adolescentes, en rapaces de 14 anos, xa hai síntomas e xa hai prevalecencia de certa sintomatoloxía que vai a facer que se derive nunha enfermedade mental. Se nos permiten, a través do Instituto, un maior conocemento deses síntomas no seu entorno e diagnosticalo antes, pois esa persona, a evolución da enfermedade vai poder levar unha vida moito máis normalizada, case o diagnóstico é posterior e se retrasa moito no tempo. Tamén se trata un pouco de normalizar o que é a saúde mental, que é algo que temos moi abandonado. É verdade, nós levamos xa anos facendo unha campaña nos institutos que se chama Mentalízate, porque moitas veces había unha incomprensión sobre cando algún rapaz ou rapaza no colegio empezaba a ter síntomas de enfermedade mental, normalmente era aillado polos compañeros e había unha incomprensión do que lle pasaba, tanto propia da propia persoa que non sabía o que estaba sucedendo e que o diferenciaba dos demais como do entorno. E moitas veces chegaba a haber bullying ou outra serie de comportamentos que non axudaban para nada para a evolución dese rapaz ou a posible melloría. O único que facían é pois empeorar a situación. Entonces empezouse a levar esa campaña porque normalmente cando chegábamos había un completo descoñecemento sobre a enfermedade mental, os distintos tipos, sintomatoloxía e demais, e como afecta as persoas, e unha vez que nos marchábamos moitas veces pois xa cambiaba un pouco a imaxe e tratábamos de que se surxía algún problema no entorno pois foran os propios compañeiros e tamén os profesores os que trataran un pouco de axudar a eses alumnos para que non se sentiran aillados e ainda ao mesmo tempo de ter eses problemas de enfermedade mental que xa de por sí te fan a aislarte un pouco do entorno e se crean sufrimiento, pois o sufrimiento sumado do entorno que aínda encima pois os discrimina e os ve diferentes, vamos. Como intervides nos institutos cando chegades? Con quen contactades primeiro? Como vai toda a evolución do proceso? Normalmente a través dos traballadores sociales, dos dos orientadores dos centros. Entramos en contacto con eles, pomos en contacto de que estamos levando a cabo esa campaña e normalmente, pois, bueno, o ano pasado casi nin tiñamos tempo de acudir a todos os centros coa demanda que nos facía. Normalmente facémolo con rapaces de 15 a 16 anos, xuntámolos nunha aula o maior número que podemos, falamos un pouco de como se manifesta a enfermedade mental, como afecta a vida das persoas, hai normalmente tamén un testimonio que é moi valioso, porque ven un chico que ten enfermedade mental, que tuvo unha boa evolución, está traballando, bueno, actualmente non, pero estuvo traballando e ten as súas motivacións e os seus tal, explícalles un pouco como se sentía él cando surgiron os primeiros, neste caso del foron na universidade, cando empezou a notar que pasaba algo e como era o entorno dele e como se sentiu para que, bueno, que o viran en primeira persoa. É moi chamativo porque de vos a primeira chega co orientador
ao instituto, os alumnos non saben que ten enfermedade mental, ni se presenta como tal, e hasta que empece a contar a súa experiencia. Pero claro, visibilizano porque outras discapacidades normalmente pode ser unha discapacidade física ou intelectual, dámonos de conta de boas a primeiras, pero con unha enfermedade mental podemos ter a persoa ao lado que está padecendo e tendo un sufrimento moitas veces moi elevado, non o sabemos ni non o temos en conta a hora de dirixirnos a él ou de poder intentar axudarle. De xeito xenérico tedes intervencións que afecten tamén as familias, non únicamente de rapaces que estén xa diagnosticados, sino como prevención, porque as familias moitas veces prefiren mirar cara a outro lado, pechar os ollos e negar a realidade. Normalmente temos intervención coas familias xa cando hai un diagnóstico ou se sabe que se está pasando algo. É certo que tú dices, porque a familia sempre, o meu fillo non, sempre é difícil asimilar, ou difícil, é complicado asimilarlo e chegar a entenderlo. É un período de meses, en algún caso leva anos facelo, pero é un traballo que facemos unha vez que se coñece que hai esa enfermedade mental. Antes sería nos inabarcable, porque en principio sería abarcar a toda a población, a todos os familiares, aí sí que non temos tampouco forma de chegar. Sí que hai un traballo coas familias, entre familias tamén, porque son tamén os propios familiares os que orientan a outros cando aparece ese problema. Tamén o mismo se trata de levar coas persoas con enfermedade mental, que sean eles os que orienten as persoas, porque a veces cando se diagnostica unha enfermedade mental parece como se o noso mundo fora a revolucionarse, a cambiar por completo, e a persoa ou os familiares ao falar con esa persoa e contarlle as súas experiencias, e como ao principio tamén tiñan eses medos, pero como despois xa se foron salvando, e como é a evolución, e como esa persoa, pois ao final saliu para adiante, pois un pouco axuda a velos de outra maneira. Porque no fondo trátase o mismo, faltan esas campañas de sensibilización a través dos medios de comunicación, dos institutos e demais, que fagan que haxa un mellor conhecemento e entendemento da enfermedade mental e cambiar os estereotipos que afectan a mesma. Iba a preguntar por eso, todavía está como moi estigmatizada, hai moito tabú ao redor da saúde mental en xeral, non? Normalmente, cando se relaciona a enfermedade mental é por temas... Algún suceso. Sí, algún suceso ou peyorativos, teñen que ver con sucesos cando a realidade, según os estudios científicos que existen, non é así. A violencia entre persoas con enfermedade mental e a población en xeral é ao mesmo porcentaxe. Sí que hai un maior porcentaxe dentro das persoas con enfermedade mental, dentro desa violencia, de autolesións, e aí multiplícase por 4 veces os temas dos suicidios, que é un factor moi importante, que afecta as persoas con enfermedade mental, que debido ao sufrimento que leva conleva, pois moitos acaban facéndose danos a sí mismo. Pero normalmente por ese tema, polo que se ve, cando a realidade é outra, son persoas que pasan unha situación moi complicada na súa vida, como calquera outro tipo de enfermedade, e que non teñen esa comprensión como pode haber con outro tipo de discapacidade. Hai colectivos que veñen dando pasos nos últimos anos logrando esa reinserción no ámbito laboral mesmo, pero a saúde mental afecta tamén moito no ámbito laboral, costa moito. Costa moito. No teu moito. caso, eres orientador laboral, sí. Sabes do que estás falando exactamente aí. É moi difícil e moi complicado a inserción laboral con persoas con enfermedade mental. Eu son orientador laboral e fui un prospector laboral. Antes tamén facía traballos coas empresas, nos a través dos servicios de inserción laboral. O que tratamos é de orientalos eles como facer un currículum, en que consisten as entrevistas de traballo, ver un pouco experiencias, expectativas, tratar de axustalas, bueno. Pero ao mesmo tempo tratamos de ir un pouco máis alá. Falamos coas empresas para tratar de promover que contraten a persoas con discapacidade, con enfermedade mental ou con enfermedade mental sin discapacidade. É non moi complicado salvar a barreira do estigma. Moitas veces sucede, gratamente é así, porque as persoas teñen coñecemento, porque ao mellor algún familiar ou algún coñecido, amigo e demais. Pero de boas a primeira barreira moitas veces infranqueable. Hai os perxuicios que seguen existindo contra a enfermedade mental, fan que a inserción sea moi complicada ás persoas con enfermedade mental. Se ben é certo que cando vemos que existe ese tabú ou esa pequeno parede que nos fai non chegar ali, as ofertas van a seguir chegando, e como colectivo, pois
Non é algo que se aprecie de boas a primeira, moitas veces chegan as ofertas e insértanse desconecendo o propio empleador que ten unha persoa con enfermedade mental ou con unha discapacidade que se podería aproveitar dunha serie de subvencións que existen pola contratación. Pero, como de outra maneira non sería posible facelo, moitas veces chegan a través de ser medios. Aún así, sigue sendo un dos colectivos con discapacidade nos que o cual é máis difícil a inserción e o porcentaje de persoas insertadas é menores. Félix, moitísimas grazas por acompañarnos. Gracias a vos por invitarme. Podemos concluir que salvar esas barreiras e dar un paso a favor da inserción é labora de todos, dos medios, da administración, das familias, dos centros educativos. Sí, podemos concluir que é un traballo tanto das familias, dos medios, como das persoas en xeral. Debemos empezar a ver as persoas con enfermedade mental como calquera outra persoa, como a nós mesmos. Temos unha probabilidade alta que a nos pase. Cada vez, debido á sociedade na que vivimos, que cada vez é máis complicado, a adaptación e os cambios son máis frecuentes, a veces vémonos suxeitos e temos menos apoio, tanto do entorno como da nosa familia, a recaer ou poder caer nunha enfermedade mental grave. E algo que nos pode suceder a calquera. Pois, señores, quédense con esa reflexión que nos pode suceder a calquera. Moitísimas grazas por estar aí.